Foi un día especial. Cabo de Cruz cheira a mar e tamén a remo. Despois de moito agardar cun longo proceso que se remonta hai máis de 6 anos, dende o inicio do proxecto ata a súa posta en marcha, incluindo varias modificacións no seu deseño, o Club de Remo Cabo de Cruz, ese que tantos éxitos lle deu á localidade e que lle seguirá dando, xa dispón da súa ansiada sede. Trátanse dunhas modernas instalacións nas que se investiron 1,3 millóns de euros, totalmente equipadas, ao nivel que o equipo merece. E hoxe podemos estar aquí para disfrutar dunhas instalacións o máis dignas para a práctica do remo e para que estes rapaces podan crecer e medrar e chegar a donde chegamos hoxe en día, estar na élite do remo, remando con barcos de alto nivel, con uns presupuestos moito maiores que os nosos e estando aí luchando con todas as opcións a poder ganar unha bandeira e co tempo conseguir algunha cousa que máis. Pero tamén hai deberes. O club necesita a construción dun pantalán preto das novas instalacións, para o que precisa a correspondente autorización de portos. A ver, a min gustame moito, pero tamén a veces, cando está a marea baixa, non podemos salir. A posta de longo da nova sede, aínda que xa viña sendo empregada polos remeiros dende hai varios meses, non faltou ninguén. Autoridades, co alcalde José Ramón Romero á cabeza, membros da actual e de anteriores xuntas directivas do club, representantes dos grupos da oposición e tamén do tecido empresarial e social do concello, sen esquecer tampouco a veciños en xeral. O club o está cumplindo. Temos que sentirnos moi orgullosos do que é noso, do que logramos, do que estes remeiros logran en cada regata e cada ano e que Cabo de Cruz siga a ser un referente neste deporte. E como non, a música non podía faltar tampouco á cita coas actuacións do grupo de pandereteiras Lumieira, de Cuncas, de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre, que se encargaron de poñer a nota musical ao evento.